Señor presidente, señorías, señores ciudadanos y ciudadanas que representan, están en la tribuna, las plataformas de afectados por este grave problema que mesmo socialmente unha traxedia. Quero, en primeiro lugar, pois saudar a eses cidadáns e cidadáns e expresarlles a nosa absoluta solidaridade non só dentro desta Cámara, senón fora dela, como me consta que eles xa saben por a nosa práctica ao longo de todo este proceso. Dito isto, o que quero é xa, para empezar, deixar rotundamente claro que imos apoiar sin absolutamente ninguna caste de reparo, nin condicións, nin modificación, nin aportación, porque non é necesaria a iniciativa legislativa que acaba de defender o portavoz do Grupo Parlamentar do BNG, e ademais expresarlles en nome do noso Grupo de Alternativa Galega de Esquerda, expresarlle ao portavoz do BNG e aos demais compañeros e compañeras e grupos nosos parabéns por esta iniciativa, así como nosos parabéns por utilizar a súa presencia nas Cortes, das que non dispomos, obviamente, para plantexar ante as Cortes É que me distraen. Sigan, sigan. Só necesito reconcentrarme un momento e xa está, podo continuar. Por presentar e defender nas Cortes do Estado que onde residen as competencias legislativas, aínda que esas competencias legislativas en moitos casos como neste son utilizadas abusivamente e invadindo unha vez máis ámbitos competenciais desta Cámara como Cámara Legislativa Galega e tamén do Goberno da Xunta de Galiza, que non creo que lle importe moito porque está para eso, según demostra a súa práctica. Quero decir, a invasión de competencias no relativo a unha das dúas castes de entidades financieras implicadas neste fraude, nesta estafa, neste saqueo, neste crime social e económico. Crime. Non son xurista penalista, non podo asegurar que esteña tipificado no Código Penal, por lo tanto non podo asegurar que esteña tipificado como delito, aínda que hubo iniciativas xa penais que están aí. E incluso, pois, xa está promovido nada menos que polo fiscal xefe don Carlos Varela do Tribunal Superior de Xustiza unha acción de carácter penal baseándose precisamente nos dereitos que teñen os consumidores, na violación dos dereitos dos consumidores, na estafa colectiva e ademais masiva. E ademais está intentando, como ben sabido, que se xa aplica aquí as normas de ámbito europeo. Sempre de Europa se fala moi ben, hai deputados do PP que veñen aquí a falar das normas da Unión Europea, que coñecen moi ben, pero sempre a Unión Europea invócase para o que interesa e pásase dela para o que non interesa, como a propia Constitución Española, que violan todos os días. E insisto, o Estatuto de Galicia, unha das dúas castes, precisamente, de entidades, son as caixas de aforros, que ademais é a casta de entidades que en Galiza foi a principal protagonista da maior parte desas estafas. As dúas caixas existentes antes da última fusión, que eu decía que non sería en tempos, preguntábame públicamente si aquelo da fusión ou sería fisión, como a do átomo, finalmente foi unha fisión, efectivamente reventou todo. E que son, quero recordar, por unha banda, entidades eran, porque xa non existen, é outro logro de autonomía galega e dos últimos maiorías do Partido Popular na legislatura pasada e na actual, e do seu goberno, a desaparición das entidades, que son entidades de economía social, nacidas para o aforro popular e para as proxeccións crediticias, precisamente a xente con menos disponibilidades. Incluso eran inicialmente, como ben sabido, ademais caixas, montes de piedade, non? Por lo tanto, casas de empeño, e que naceron promovidas por entidades corporativas de administración local, nos casos, por outro lado, por fundacións, etc. O que significa que a estafa que cometeron é doblemente grave. Eu dun banco espero calquer cousa, sobre todo se o presiden personaxes delincuentes como Botín.
non si son persoas decentes, claro. Porque están a eso. O banca é, en economía, en teoría económica, a única forma de actividade empresarial que se fai cos cartos dos demais, co capital dos demais e non co propio, non? Mediante os depósitos. Por lo tanto, xa pode esperar calquer cousa. En a transitoria da banca española, dende todo o período dos cinco grandes que duraron hasta os anos 60, pois tamén se sabe de moitas historias. Agora ben, entidades de economía social que se basean na confianza, na proximidade, e que utilizaron esa confianza por directivas para sair de apuros e facer operacións tan demenciais como, por exemplo, a relación que existe entre a emisión das preferentes en boa parte, coas aventuras de señor Fernández de Sousa de Pescanova en Mira, cando se enfadou co goberno presidido por señor Pérez Touriño porque non lle permitía instalar unha piscifactoría nun espacio protegido natural en Touriñán, entón vamos a Portugal, metese unha aventura, e en parte para financiar iso por parte de determinadas caixas, que logo foi unha ruína, e a causa do que acaba de acontecer en Pescanova, en parte foron con cartos sacados mediante as historias das preferentes, mediante a estafa. Bueno, pois iso é doblemente grave. E quero recordar que este Parlamento ten, según o Estatuto de Galiza, competencias exclusivas para legislar, son das competencias exclusivas, sobre as caixas de aforros. Xa se sabe o que fixo este Parlamento, con maioría do PP na legislatura pasada. E xa se sabe o que fixo os gobernos sucesivos da Xunta desde 1996 coas súas facultades de control sobre as caixas, que non controlou nada e así apareceu o que apareceu. E as víctimas, unha vez máis, a xente do común. E a xente do común máis inocente, a xente común máis desprotexida. Por lo tanto, invaden competencias, como ben decía o señor Jorquera aquí, e alegro-me moito do que o dixese con toda claridade, porque se invaden competencias exclusivas do Parlamento de Galicia. Como se pode tolerar por ustedes se teñen un sentido de dignidade como cidadanes galegos, como representantes de cidadanes galegos, que en do Banco de España se fixese o que se fixo co famoso mafo, ese outro delincuente, traidor ao Estado, posto polos gobernos do Estado para ser un banco do Estado e traballando para a banca privada para as súas estafas e os seus buratos negros e o gran caos que se fundou, que tiña que estar procesado por eso e non por outras cosas. Como vostedes, se teñen dignidade, permiten que agora se faga unha lei como a 2012 que pasa por riba de vostedes, do goberno da Xunta, etcétera, etcétera, meténdose un territorio que son desafectados polas caixas galegas que están rexidas aínda por unha lei que existe a lei e xa non existen as caixas. Dándose vostedes conta de que isto é surrealismo puro, pero surrealismo tráxico, claro. E non pasa nada. Vostedes aquí están a ser simplemente a última terminal da correa de transmisión que sale da Moncloa ou del Pardo. Porque ali está a fantasma que aínda sigue gobernando as mentes do señor Rajoy, xa non digamos do señor Aznar, que además quere vir por leña, según parece el Yeti, el retorno del Yeti, dese cómplice de delitos contra a humanidade, no 2003, cómplice de delitos contra a humanidade, das armas de disuasión masiva, da traxedia de Irak, etcétera, etcétera. Son os seus conxéneres. Por que non os pulsan do PP? Porque non dices, este señor é... Non pode estar no Partido Popular, somos demócratas, conservadores, pero demócratas. O sector demócrata do PP debe promover a expulsión do señor Aznar. Bueno, volvo. Entón, polo tanto, iso é gravísimo, pero... E que ademais os dados poñen de manifesto que, por lo menos no universo de afectados galegos, nese universo en sentido estatístico, pois non son investidores. O compañero Jorquera acaba de dar un dato que está, ademais, no texto da súa iniciativa, na exposición de motivos. Ascende a estafa en Galiza aos 1.800 millóns de euros. E a cifra de afectados ascende a uns 85.000. Se dividimos a cifra global da estafa pola cifra de afectados, o que sale é que as preferentes dan uns 20.000
euros por afectado, en promedio. Si unha persona que ao longo da súa vida vai facendo aforros polo traballo, etcétera, etcétera, ou polo que pagan cando se xubila, 20.000 euros, e iso é un investimento, e son investidores que venga Dios e lo vea ustedes que creen en Dios. O mellor é a providencia, non existe máis que en forma satánica, pero é un problema de creencias. É un fraude, pero un doble fraude. O primeiro fraude cometérono as entidades financeiras, fraude, estafa, saqueo. Sin control ningún. ¿Dónde estaba o Banco de España? ¿Dónde estaban os gobernos para impedir as estafas? E quero decir, recordar precisamente que a estafa comeza cando gobernaba, cando España, como decía o meu chorado José Luis San Pedro, era un aznarato. Como el emirato de non sei onde, pero aquí un aznarato en vez de un emirato. ¿Onde estaba o Banco de España? ¿Onde estaban ustedes? Para impedirlo. Bueno, a estafa fan os bancos e caixas. Cómplice, fundamental. Ah, moitos. Incluso aqueles que financiaban ocultamente e en diñeiro negro partidos e cadros de partidos que agora se está descubrindo que estaban eso en vez de estar a servir aos cidadáns. E non lle da vergonza, non, a ustedes tampouco. Se eu formase parte dunha organización ou tivese en algún rol de dirección nunha organización que pasase isto, non me suicidaba, pero, dende logo, evidentemente, andaría entonando o mea culpa, eu que non son cristiano nin creente, profana, polo que pudese ter eu de participación, inda que fose involuntaria semellante escándalo. E esa foi a gran estafa feita polos bancos. Pero logo ven a segunda estafa, a fai o Partido Popular, coa súa maioría absoluta nas Cortes e co goberno do señor de los Ilillos, dende Moncloa, cando, efectivamente, aprova esta Lei 9/2012, precedida polo Real Decreto que xa foi mencionado. Estafa, ou seña, vostedes imagínanse que no Chicago dos anos 20 e 30, cando os gánsters cometían estafas, fraudes, con coaccións, con engaños, etcétera, etcétera, se non falo das mortes, que fosen os gobernos, para empezar o goberno do Estado correspondiente, ou o goberno federal, e que sacase unha lei para fastidiar aos tipos presionados, estafados, chantaxeados polos gánsters, pero fixeron vostedes, análogamente. É o que fixeron. E, naturalmente, cómplice unha Xunta de Galicia que fala do saneamento financiero, resulta que está servilmente ao que lle manden facer para a desfeita do saneamento de todas as finanzas do Estado español, da estafa financeira de cidadanos. De que saneamento falan? De que solvencia falan vostedes? É que me indigna, e perdonen ustedes, pero sigo pensando como meu amigo Eduardo Galeano, na situación actual dividímonos entre indignados e indignos, punto. Non hai máis que... E eu son dos indignados, non son dos indignos de momento. Sí, señor. Mal que lle espese. E pregunten a xente, por aí, en vez de falar entre ustedes. Pregunten o que opinan. Por lo tanto, esta situación, como non quero dramatizar, por unha cosa indignarse e outra cosa dramatizar, si me dá tempo, outro día houve un acto organizado en defensa do povo palestino. Un acto no que participaron moitas personas da sociedade civil, dos medios culturais, etcétera, etcétera, galegos, para a presentación pública da resolución institucional, da aclaración institucional que aquí se aprobou, e quero agradecerle ao Partido Popular, ao Grupo Popular, que coincidísemos neso, lo cortés no quita lo valiente. En ese acto, pois un dos grandes contacontos do noso país actuais, estaban compañeros Jasqueiro e outras personas, a súa contribución foi un conto árabe, moi sinxelo. Estamos a falar da Nakba, estamos a falar do espolio, do saqueo que sufriu o povo este de privarse da súa propia terra. O que van facer as mineiras canadienses e internacionais
co territorio con ese plan de destrucción masiva do noso medio natural e na súa base física. Eu conto brevísimamente, se me dá tempo, brevemente. Pois é un labrego árabe que entra na Medina, vai ao zoco e quere comprar sementes, sementes para naturalmente para poder sementar, logo colleitar e alimentar a súa familia. E leva únicamente nunha faltriqueira, leva 7 moedas de cobre, e noutra faltriqueira un anaco de pan moi reseso para ir comendo. Pasa por diante dun mesón, nunha taberna, de onde sai un recendo maravilloso a año ou a carneiro asado. E entón ela aproxímase, non pode compralo, pero aproxímase co recendo que ven, collo pan, fai así, e vai comendo pan co recendo do año. Nesto sale o taberneiro, o mesoneiro, e, ti, que tens que pagarme. Como que teño que pagar? Sí, porque o recendo, ti, aproveitaste no recendo, e a do año, etc., etc. E pídelle as 7 moedas. Entón, recurre o prove do labrego ao xuiz de paz. E vai o xuiz de paz, explícanlle a cousa, e o xuiz de paz dille ao labrego, sí, tes que darlle as 7 moedas. E colle as 7 moedas. Pero unha vez que colle as 7 moedas, colle as moedas e fai así como as castañeras, como as xouses, e dille ao taberneiro, escoitas ben estas moedas? Sí, sí. Pero son a che ben? Sí, sí, gustas, che son do diñeiro? Sí, gusta. Pois xa tes pago. E, polo tanto, devolvelle as moedas ao labrego. Ao taberneiro pagoulle co son das moedas o que reclamaba polo fume. O fume foi o que lle pretenden dar aos das preferentes. E o que teñes que facer vostedes como diputados é apoiar esta iniciativa legislativa para que tamén se lle pague co son do diñeiro, pero que o diñeiro volva onde teñe que estar, que todos os afectados estafados por esa catástrofe social que foron a estafa. Gracias, señor Beira. Grupo Parlamentario Social.